e bombardeada, e 2 millóns de persoas atrapadas nun inferno sin saída. Máis de medio millón de persoas en Gaza están presas na fame, caracterizada por fome generalizada, miseria e mortes evitáveis, un novo relatorio sobre estados de seguranza alimentar. Esta é unha fame causada por Israel, concordan os xefes de varias axencias da ONU. O alto comisario para os dereitos humanos salienta que se trata de un crime de guerra. Antonio Guterres recordou que Israel, en canto potencia ocupante, ten obrigas inequívocas ao abrigo do dereito internacional, incluindo o deber de garantir o fornecimento de alimentos e medicamentos á poboación. Unha declaración de fame implica que 3 limiares críticos foron excedidos: privación extrema de alimentos, desnutrición aguda e mortes por fame. A última análise confirma con base en evidencias razoáveis que eses criterios foron atendidos, informou as axencias da ONU. Se antes Gaza era unha prisión ao ar libre, un campo de concentración, hoxe é un campo de exterminio. O Estado xenocida de Israel bombardeou o equivalente a 4 ou 5 bombas atómicas como as que os americanos deixaron caer en Hiroshima e Nagasaki na Segunda Guerra Mundial. Por mor das bombas foron destruídos hospitais, escolas, universidades, centros culturais, centros comerciais, mercados, hortas, igrexas, mezquitas, campamentos de refuxiados, estradas, centros deportivos, vivendas, todo tipo de infraestructura humana coa intencionalidade de impedir que se poda retomar a unha vida normalizada na franxa. Por mor destes 2 anos de intensos ataques á poboación civil de Gaza, as secuelas psicosociais mostran un dano incalculable. Esta semana foi intensa movilizacións. Miles e miles, millóns de persoas saíron á rúa en cidades e vilas de todo o mundo. Folgas, concentracións, peches, manifestacións, meditacións, rezos, vigilias, actos multitudinarios. Houbo movilización diante do Parliament Square de Londres, en Edimburgo, na Praza Nelson Mandela de Glasgow, en Nottingham, en Cardiff, en Bristol, Birmingham, Manchester, en Liverpool, en Dublín diante das embaixadas dos USA e da Alemanha, en Derry, Atenas, Roma, Madrid, Barcelona, Bilbao, Sevilla, Lisboa, Varsovia, na Haia, en Ankara, Nicosia, Bogotá, Medellín, Cali, Amman, en Tunisia, Damasco, Baltimore, Washington DC, en Seattle, New Jersey, en Los Ángeles, en Portland, Boston, San Francisco, Nueva York, Berlín, Ginebra, Lausanne, Zurich, Basilea, en Sao Paulo, en Río de Janeiro, Porto Alegre, Fortaleza, en Pelotas, París, Marseille, en Lyon, en Niza, en Toulouse, en Auckland, en cidades de todo o sudeste asiático e de África. Foron miles as localidades que se movilizaron por Gaza, por Palestina. Na Galiza foron 44 as localidades que se movilizaron, entre elas as 7 cidades. Ademais, nas nosas comarcas, en Pontedeume e Cedeira. O detonante foi o ataque e interceptación e a abordaxe das flotillas Sumud Global, que navegaba rumbo a Gaza polo Mediterráneo, co obxectivo de denunciar o xenocidio, levar axuda humanitaria, romper o bloqueo e criar un corredor para que pudera pasar a axuda humanitaria, para que se cumpra a legalidade internacional e as resolucións da Asamblea Xeral da ONU e do Tribunal Internacional da Haia. As centos de activistas que conformaban as tripulacións dos máis de 40 barcos foron detidas e sometidas a tratos degradantes por parte das autoridades de Israel. Se o día 1 de outubro foi abordada a flotilla, o día 2 xa estaban as rúas movilizadas millóns de persoas en todo o mundo denunciando o xenocidio e pedindo aos seus gobernos a ruptura de relacións diplomáticas e económicas co Estado xenocida de Israel. Galicia, e en concreto Ferrol, non foron alleas as grandes movilizacións que se deron en todo o mundo. Ao chamado do Movemento Global para Gaza de Galiza foron convocadas movilizacións en máis de 40 cidades e vilas. En Ferrol, por la mañá, ás 11, Ferrol con Palestina coa concorrencia de organizacións da Coordenadora Galega en Solidaridade con Palestina. E logo tamén ás 12 do mediodía coa do Sindicato de Estudantes. Concelleiros e concelleiras dos grupos municipais da oposición colgaron na balconada do Concello unha grande faixa contra o xenocidio. Faixa que ordenaron retirar máis tarde representantes do grupo municipal gobernante do PP.
mentres aínda estaba a concentración na praza, o que provocou que manifestantes entraran no Pazo Municipal e fixeran unha sentada de protesta, coreando consignas denunciando o xenocidio en Gaza e de solidariedade co pobo palestino. Ao día seguinte, 3 de outubro, convocadas por Ferrol con Palestina, persoas voluntarias estiveron lendo por máis de 8 horas os nomes de miles de nenos e nenas asasinadas polo exército xenocida de Israel en Gaza, nunha acción de respeto ao pobo palestino e de lembranza do seu sufrimento. Centos dos nenos e nenas asasinadas aínda non cumpriran o ano de idade. O fin de semana estaba convocada movilizacións internacionais en todo o mundo. O 4 e 5 de outubro, as capitais europeas e o resto do mundo realizaron marchas multitudinarias en solidariedade con Palestina contra o xenocidio que está provocando o Estado sionista de Israel en Gaza. O sábado 4 tiveron lugar manifestacións pola mañá en Vigo e na Coruña pola tarde, onde tamén participaron miles de persoas. Ese mesmo día tiña lugar outra importante movilización de medio millar de persoas no Grove, que percorreron as rúas da vila ata a Illa da Toxa para responder ao que consideramos unha terrible provocación. Convidar a participar no foro La Toja ao responsable do asasinato de máis de 1.400 persoas durante a Operación Chumbo Fundido, que asediou a Franxa de Gaza con bombardeos durante 22 días consecutivos entre decembro do 2008 e xaneiro de 2009. Onte domingo 5 de outubro tivo lugar unha grande movilización histórica na capital da Galiza, Santiago de Compostela. Dúcias de milleiros de persoas marcharon contra o xenocidio, pedindo accións reais e responsabilidades concretas aos gobernos e ás institucións europeas, para que rompan relacións co Estado xenocida de Israel e exixan o alto o fogo, inmediato e permanente, a fin do xenocidio e da ocupación, a fin do apartheid, a devolución das terras e das augas roubadas, a devolución de Xerusalén Oriental, o respeto da legalidade internacional e o cumprimento das resolucións das Nacións Unidas, o dereito de autodeterminación do pobo palestino, o dereito a un Estado independente, viable e seguro, a fin da ocupación e o dereito de retorno das refuxiadas. Dentro da xeira de palestras e encontros que Fayez Badawi, membro do Frente Popular para a Liberación de Palestina, está facendo por Galiza, convidámosvos a que participades esta cuarta-feira, mércores 8 de outubro, a 7:30, no Centro Social de Artabria, Nesteiro, nun encontro con este militante palestino, organizado pola Asociación Mar de Lumes. Esta é unha oportunidade de coñecer de primeira man a realidade e a historia da loita do pobo palestino. O mércores 15 de outubro está convocada unha xornada de loita global, folgas, paros, peches, manifestacións, concentracións, accións de carácter internacional. Na Galiza convocan todos os sindicatos. Pola tarde hai unha convocatoria galega de movilizacións en máis de 40 localidades de Galiza, feita pola Coordinadora Galega de Solidariedade con Palestina, secundando convocatoria obreira internacional e que no noso concello tamén convocamos dende Ferrol con Palestina ás 8 da tarde. Atentas e atentos, pois ese día con toda a probabilidade que os sindicatos convocarán tamén pola mañá. Onte chegaron a Madrid 21 das 49 representantes da Global Sumud flotilla do conxunto do Estado español. 28 seguían detidas en Israel e estaba previsto que hoxe foran liberadas e enviadas a Atenas. Onte informaban que 8 desas persoas estaban en folga de fame e non asinaron a deportación, entre elas a galega compañeira voluntaria Sandra Garrido. Representantes da flotilla denunciaban a escasa comunicación e información desde fontes consulares, mais as compañeiras e compañeiros activistas deixaban unha mensaxe nítida desde prisión: manter a atención en Gaza e exixir a fin do xenocidio, exixir a ruptura de relacións co Estado xenocida de Israel, pedir a fin da complicidade de Europa coa entidade sionista. Todos os ollos en Gaza.